Como cada mes de setembro, a gastronomía volve ser protagonista no concello de Barbadás a través do concurso de pinchos Barbadás Abocados. A 8ª edición deste evento vaise celebrar este venres e sábado, aínda que as actividades complementarias xa comezaron. Este concurso é unha proposta que dinamiza a hostalaría local e o comercio. Ademais, nesta edición, apóstase por ampliar a programación e incluir actividades complementarias á degustación de pinchos. Así, os veciños poideron gozar dunha cata de viños Barbadás a sorbos, coa presenza da sumiller e embaixadora gastronómica Mercedes González. Que fomentar ao final produto local, produto da terra, porque como as vagas de lume non só se queimou o que vemos, sino as raíces, non? É un pouco tamén sacar esas raíces das zonas que van morrendo e hai que estimular tamén o consumo. Estamos ao principio de curso, os hosteleiros empezan nunha racha un pouco complicada porque se reducen as visitas, se reducen as ventas, porque os gastos se dividen de moito xeito, así que esta é unha excusa perfecta tamén salir a tomar o pincho e para ver como se expresan eles tamén. Este ano un pouco a guía en torno a esta cata de viños vai ser as zonas afectadas polos lumes, é unha forma tamén de apoiar estes produtos e esta agricultura que ademais serviu para evitar precisamente a propagación dos lumes. Nesta 8ª edición participan un total de 11 negocios de hostalería, desde pizzerías ata taperías. Detrás de cada proposta hai un inmenso traballo dos hosteleiros e hosteleiras que con un esforzo intentan sorprendernos cada ano. Así que convido a todo o mundo a que veña a disfrutar desa experiencia, porque non solamente se trata dunha estimulación do paladar, sino que tamén unir tanto a hostelería como o comercio local como a veciñanza do concello. E se apoiamos o noso, ao final gañamos todos.